Ola, chamome Laura e sede benvidas e benvidos á miña canle. No vídeo de hoxe falaremos dun ser mitolóxico propio da cultura galega que é o urco, que tamén recibe outros nomes como can do mar ou can do urco. Este animal mitolóxico tamén está presente na cultura asturiana e recibe o nome de huerco. Este animal fantástico descríbese como un gran can que normalmente é cor negro, pero tamén pode ser branco e ten cornos e unhas orellas longas e sae do mar con cadeas. A lenda arredor deste ser mitolóxico di que é un animal de mal agoiro, como poden ser moitos outros, como os gatos negros, e que é anunciador da morte, pero non ten por que ser da morte da persoa que o vexa exactamente. E a lenda ten o seu orixe alrededor do ano 1877 e 1879 e xurdiu nas celebracións do Entroido de Galicia. O lugar de nacemento do urco é supostamente o Borrón, que é un lugar mitolóxico que estaría ubicado no outro mundo, pero que na realidade corresponderíase coas orillas do río Lérez. As características desta paisaxe é que sempre é un lugar nevoento e cheo de tebra. O urco é similar a outro animal mitolóxico galego que é a cadela peregrina, que tamén é agoiro da morte, só que esta sí que sería agoiro da morte da persoa que se atopa. Sin embargo, se esa persoa non mira a cadela fixamente e di Deus te acompañe, supostamente a cadela non lle fará dano. Esta cadela descríbese como branca, de tetas grandes que arrastra pola terra e que é capaz de botar lume e chispas pola boca e os ollos. A máis de ladrar, como calquera outra cadela, a cadela peregrina tamén pode bear, grallar e laiarse como se fose un humano. Ademais, dise que pode aparecer acompañada de varios cadelos. Fora da cultura galega, o urco tamén é comparado co can cérbero, que este ten 3 cabezas e tería unha serpe por rabo e máis serpes nas costas, e é o gardián da porta do Hades, do inferno, só que a diferencia que ten co urco é que o urco é símbolo de mal agoiro, da morte, e o que fai neste caso o can cérbero é vixiar que os mortos non saian do inferno e que os vivos non entren nel. Ao longo do tempo, a lenda do urco foise adaptando. Por exemplo, Antón Fraguas di que en 1876 puido comenzar a honrarse a figura do urco e o propio Antón Fraguas tratou de facer unha descripción de como podería ser o urco. Na actualidade, nas celebracións do Entroido de Pontevedra, honrase a figura do urco tamén e hoxe en día, este mesmo ano, en xaneiro, fíxose un thriller policial que saíu emitido en RTVE que se chama Néboa e que aborda tamén un pouco a lenda do urco. Cabe destacar que nesta serie actuou o actor galego Morris. E, por suposto, a serie está ambientada en Galicia e unha serie de crimes que pasan ao longo do Entroido galego. Para rematar, o urco, como xa dixemos, é un ser mitolóxico propio da cultura galega e tamén da asturiana, como outros moitos que existen, así que se vos gustaría que fixese algún outro vídeo falando de seres mitolóxicos propios de Galicia, podedes mo deixar nos comentarios. Se vos gustou o vídeo podedes darlle a like, se non vos gustou podedes darlle a dislike, axudaríadesme moito compartindo o vídeo e suscribíndovos á canle. Vémonos no seguinte vídeo. Chao!